Esa intervención foi unha cousa tamén, neste caso, como decía antes, é unha obra colectiva, colaboro coa Asociación de Poetas de Alalá, entonces a idea era facer un poema eu que puidera pasar á calle, neste caso, pois, que mellor maneira de facelo que na escaleira que está xusto ao lado da biblioteca, que pois onde se reúnen eles habitualmente para facer as súas obras de poesía. Desde a biblioteca nos encantou participar neste proxecto de Empezas, tanto no Día das Bibliotecas, que fixemos unha pequena presentación en que consistía o proxecto en xeral. Evidentemente, a biblioteca quere estar presente en calquera iniciativa cultural que se dea na vila, eso está claro. Neste caso, a nosa pequena contribución e máis cedendo espacio físico e tal, e poñendo en contacto as Pontes Empezas co Grupo Poético Alalá. O poema do Grupo Poético Alalá que hai nas escaleiras ao pé da biblioteca xurdeu dunha forma como escribían os surrealistas a partir do ano 1925 franceses sobre o tema que eles chamaron cadáver exquisito. A idea é que un dos poetas empeza con un verso e os outros continúan por un orden. E cada un, lóxicamente, escribe por separado. E despois, nosotros, o Grupo Alalá, miramos en conxunto si se adecuaba a este proxecto de As Pontes Empezas. O tempo turra dilatando o estío. Retrasa o baile da chuvia nas tellas. O azul do ceo esborrese polos ollos e na ribeira busco os teus beizos orfos. Dende a ponte observo a liña que se estende, masinando pletórico unha vila poetizada que brille baixo o fulgor das estrelas.